Hola, Bos días. Estamos con o co programa Na Conversa, con José Manuel Barreiro, José Manuel Barreiro, presidente do PP de Lugo e candidato ao Senado pola provincia. Bo día. Que tal, bons días. Ben, supoño que xa yo preguntaron o preguntaron ao longo do día de hoxe, pero é unha, unha pregunta inexcusable. Que lle pareceu o debate de onte dos candidatos eh, Rajoy e Sánchez? Bueno, eu creo que máis ou menos o mismo que a gran maioría dos españoles, non? Creo que o señor Sánchez non soupo estar a altura do que se espera de unha persona que aspira a ser presidente do goberno. É dicir, eu creo que onte, na miña, na miña opinión, quedou totalmente descalificado para ocupar esa responsabilidade. Demostrou que, bueno, que, que é unha persona que non é capaz de facer ninguna proposta, que o único que, que fixo foi tratar de, de enlodar o terreo, como suele decir, vulgarmente, pero sin ningún tipo de proposta, apoyado fundamentalmente en mentiras, na descalificación por a descalificación, sin ningún tipo de argumento, sin ninguna solidez, e o presidente do goberno plantexou as propostas que ten para que para a próxima legislatura, explicou que o que se había feito ao longo destes catranos e, sobre todo, algo moi importante, que é unha persona que sou postar vostede é senador por Lugo, polo tanto, pois, pues, eh, ademais leva moitos anos, presupóñenselle pois, pues, eh, totales coñecementos sobre a provincia, pero díganos o seu xuízo cales son actualmente as carencias que pode ter a provincia, e eh, ademais, cal delas se plantexan ou prevén poder solucionar nos próximos 4 anos e chegan a gobernar? bueno, había unhas carencias importantes en nos temas das infraestructuras que, que, se, que se correxiron, rematouse a autovía do Cantábrico, que é unha autovía eu creo que fundamental por unha razón, porque é a que nos comunica non só con toda, con toda a cornisa cantábrica, Ca, tendo presente a capacidade de desenvolvemento que ten todo o norte de España desde o punto de vista económico pero é que é que nos enlaza directamente co sur de Francia e polo tanto que nos mete eh, no resto de Europa creo que será unha infraestructura eh, fundamental eh, temos un objetivo claro que a ministra de Fomento e o presidente da Xunta pois, eh, eh, concretou unha vez máis fai moi poucos días precisamente aquí en Lugo que é a comunicación ca alta velocidade é dicir, a garantía de que Lugo Lugo non vai quedar fora da alta velocidade. A alta velocidade, como sabemos, eh, está neste momento en execución eh, para a súa entrada por, por Ourense e depois o que habrá que facer unha comunicación, tal como asumiu o compromiso a ministra e o presidente da Xunta de Lugo por Monforte e chegar a Ourense e, por tanto, conectar en eh, un tempo en torno a, a menos, un pouco menos de tres horas e eh, estar comunicado a Marisa. Eu creo que é un compromiso que non se pode eh, deixar para nada rematar evidentemente as autovías que están neste momento en execución, a autovía a autovía a Santiago, a, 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 o, o corredor da Mariña que enlaza, digamos, eh, unha punta da Mariña o Viveiro con eh, a autovía do autovía do Cantábrico, decir, por lo tanto, creo que nesse sentido quedaríamos a un nivel de infraestructuras importante, non? E para min hai outra un obxectivo que é moi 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 relevante. non somos unha provincia onde o sector primario desde punto de vista de, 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 de sector económico, de sector productivo, é fundamental. Eh, cando falo de sector primario, estou a referir eh, tanto a leite, con problemas en este momento, a produción de carne, o sector forestal, a pesca, e, polo tanto, nos aí temos que eh, facer eh, un esforzo grande para que esos sectores que son pilares fundamentales da nosa economía den un paso adiante, den un paso máis. En que sentido? Eu vou utilizar o exemplo da leite. Nos, pues, en Galicia producimos prácticamente algo menos da mitad da leite que se produce en España. E dentro de Galicia, pues, Lugo é a provincia que ten unha maior capacidade de produción de leite. Pero, donde te temos fundamentalmente aí dous puntos débiles que a mí me parecen moi importantes. O primeiro deles é a nosa capacidade organizativa. Nos temos unha estrutura eh, na produción de leite que non nos sitúa en disposición de ter unha capacidade de negociación. E iso influye claramente no tema do precio da leite. Por exemplo, ahora que se di moitas veces Oiga, e por que en Andalucía a leite se paga máis? Vou dar un exemplo, un dato. En Andalucía hai unha única cooperativa e unha única OPL, Organización de Produtores de Leite. Unha, para toda Andalucía, que son casi oito millóns de habitantes. Solo na provincia de Uruguay hai 45 cooperativas. 45 cooperativas. Holanda, quizá o país máis importante na produción de leite, ten dúas cooperativas, Asturias ten unha cooperativa. Por iso este goberno creou, puxo en marcha toda unha serie de de, leyes, de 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 normas para incentivar a agrupación, porque é fundamental. E a segunda, o segundo camiño por onde temos que ir, e isto sería válido, eu creo que para todos os ámbitos do sector primario, é, é tratar de favorecer, de incentivar os procesos de creación de valor. Nós eh, unha vez máis o exemplo da leite. Claro, nos producimos moita moi leite pero é todo leite líquido, todo o 90%, o 90 e pico por cento. E, polo tanto, temos que ir a fórmulas que, eh, que llengadan valor, porque aí é onde vamos a ter precisamente eses elementos diferenciales e, polo tanto, que permitan crear riqueza, se xa queixo, se xa yogur, se xa outro tipo de transformados. Por exemplo, dice, dice tamén a veces eh, que entra moito leite de Francia, o 80% do leite que entra de Francia é queixo. É dicir, produto transformado. Bueno, pois, pues, nos creo que temos que seguir eh, mantendo, porque é a clave de, do noso desenvolvemento económico, o sector primario, pero temos que avanzar nos procesos organizativos e nos procesos de transformación ou de creación de valor. Eh, volvamos aquí a, a Lugo eh, As enquisas, casi todas as enquisas eh, Tanto os medios de comunicación O propio CIS eh, Dalle eh, en Lugo, Partido, digo, Partido Popular, PSOE, eh, en Marea, un diputado PSOE, outro diputado en, en Marea, e dous a, vostedes. Eh, non lle parece estrano unha cousa que eh, eh, o bloque desapareza por completo de, de, de todas as enquisas non lle auguran ningunha posibilidade de entrar e dalle credibilidade de que en Marea poda levarse aquí en Lugo o diputado que teñen vostedes o terceiro diputado bueno, eu primeiro vou explicar os nosos objetivos nos temos agora tres diputados e o Partido Socialista ten un sei que é un resultado ambicioso que é un resultado moi importante tres un, pero nos mantemos ese objetivo nos mantemos esa aspiración de eh, acadar os tres diputados e o outro, pois pues, bueno, o normal é que o outro o teña o partido o Partido Socialista. Incluso en algunhas das enquisas que se publicaron recientemente, aínda que cando fan a asignación de diputados e asignan dous ao Partido Popular, se si un analiza os datos, Se os números, con esos números o Partido Popular tería tres diputados porque estaría triplicando a terceira forza política. E ese, e chego 15%, ese é o objetivo no que nos ese, seguimos traballando e creo que que aí va ser real, por así decirlo, para manter eh, o terceiro diputado. A situación do bloque. E que a situación do bloque, francamente, non me sorprende. Explico por qué. Por qué non me sorprende? Porque o bloque é un partido con complexos e que se manifesta primeiro no seu nome, Si o bloque non se atreve a decir que é o bloque, entonces bueno, pues agora van con outro nome, pois pues, cando unha forma política, unha formación política, non? Pois pues, eh, non se identifica Hombre, é que algo hai que ocultar, é dicir, toda a vida se chamou Bloque e agora chamanse nós. Bueno, entón, quero decir que se pre, se está dando eh, dando lugar na miña opinión a unha confusión no consunto da social e galega que obviamente pues ten a repercusión que ten desde o punto de vista electoral. Por outra parte, eu creo que o Bloque está asistindo xa non é da hora, eh, Fai, eu creo que eh, nos últimos anos a un proceso de descomposición desde o punto de vista político, non? Primeiro foi Beiras, logo foron os do outro, outro, era, é imposible prácticamente identificar cantos grupos hai formados ao redor do que era o antigo o antigo bloque nacionalista galego e claro, isto, pois a hora de eh, unha forza política, na miña opinión tamén, ten que presentarse primeiro diante do electorado, obviamente, cunhas propostas claras cunhas propostas que ilusionen cunhas propostas que axuden a resolver problemas e non a crear problemas Pero claro, tense que presentar en primer lugar eh, a ca súa casa ben arreglada, porque claro, se si non son capaces de xestionarse entre eles mismos, mal poden aspirar a, a xestionar o conxunto da sociedade. Que eu creo, eu creo que ese é un problema que tamén está a ter neste momento o Partido Socialista en Lugo e o Partido Socialista en Galicia. O problema do Partido Socialista en Galicia venlle precisamente do Partido Socialista de Lugo, porque aquí onde está o secretario xeral, daqui o secretario xeral, e eu creo que foi aquí donde empezou o problema que tamén, na miña opinión, obedece esas mismas características co bloque. Non cambiaron o nome, pero si sí cambiaron os principios, co cual non sei que é mellor. Coa entrada destes novos partidos emerxentes, dos que xa tamén falaba, tivo o Partido Popular que cambiar un pouco a forma de, de sintonizar cos, cos votantes, cos cidadáns, a hora de, de volver a captalos? Hai que reilusionar os votantes? Bueno, eu creo que iso é unha cuestión permanente, non? Isto eu creo que un ten que estar de forma continua, e si se quere digo de outra maneira. É dicir, as campañas veñen marcadas pola lei e veñen definidas, eh, bueno, ese período de 15 días, pero eu creo que unha forza política que queira estar preto da xente ten que estar en campaña de xeito permanente. É dicir, que cando remate eh, esta campaña o día de reflexión o venres e despois das eleccións do próximo día 20, nos vamos a seguir eh, hombre, non vou decir que ca mesma actividade, pero moi parecida, decir nos vamos a continuar de xeito de xeito regular, facendo reunións nos distintos concellos da provincia para explicar o que estamos estamos a facer. Por lo tanto, no noso caso, bueno, pode que obese cambiado algo, pero basicamente o noso esquema de de traballo eh, eh, trata de ser de un xeito regular e de un xeito continuo con independencia de que haxa ou non eleccións, porque esa eu creo que é a a clave fundamental, é dicir, un político ten a obrigación e xa non solamente polo rendimento electoral, sino que eu creo que é unha obligación, é unha cuestión de lealtade aos electores de ter cauces de comunicación. Na medida en que aparecen novas fórmulas, pois pues obviamente habrá que utilizálas, non?